O Ministerio Público coincide coa acusación particular e pide para o autor confeso do crime da moza madrileña a pena de prisión permanente revisable, así como unha indemnización para a súa familia de preto dos 300.000 euros. No escrito de acusación remitido hoxe á sección sexta da Audiencia Provincial da Coruña, con sede en Santiago, o fiscal solicita para José Enrique Abuín unha pena de 20 anos de prisión polo delito de detención ilegal, a que se lle suman 12 anos máis e liberdade vixiada por un tempo de 10 anos polo delito de agresión sexual e prisión permanente revisable e 5 anos de liberdade vixiada polo de asesinato. Esta mañá coñecíase tamén que o xulgado de instrucción número 2 de Ribeira acordou tamén a apertura de xuízo oral contra José Enrique Abuín, neste caso polo intento de rapto dunha moza en Boiro. O suceso polo que agora o chicle vai ser xulgado producíase o día de Nadal de 2017, cando pola tarde intentou raptar a unha moza na Rúa Bao. Este intento de rapto, que non chegou a producirse, desencadeou posteriormente na súa detención, ao ser xa un dos principais sospeitosos pola desaparición de Diana Quer. Horas máis tarde o chicle confesaba a morte da moza madrileña e levaba a Garda Civil ata a nave de Asados, o lugar onde escondera o corpo da moza madrileña. Na causa de Boiro, o chicle está acusado de acometer un delito de detención ilegal ou alternativamente un delito consumado de coaccións, así como un intento de agresión sexual, un roubo con violencia e intimidación en grao de tentativa, así como un delito de ameazas e outro de lesións. Pola súa banda, a Fiscalía solicita que sexa condenado a 15 anos e 10 meses de cárcere e o pago dunha indemnización duns 15.000 euros á vítima, ou alternativamente 12 anos e 10 meses de prisión.